Bueno, pois boas tardes, eu son Alberto Platas, o alcalde do Concello de Aranga, e, bueno, pois hoxe estamos aquí para falar un pouco do tema da banda larga, non? Entonces, pois, eu lles comento a miña experiencia no meu Concello de Aranga, non? Pois fai aproximadamente un par de anos, atopámonos cun problema no polígono de Monte Salgueiro. Temos instaladas xa varias empresas, e agora, pois, dentro de moi poucos meses, vamos a poñer a andar un polígono industrial de aproximadamente uns 300.000 metros cuadrados. E, bueno, pois, unha das deficiencias grandes que tiñamos era o tema da internet, o tema da banda larga, non? Entón, pois, desde aquí do Concello de Aranga, intentamos solventar o problema, e poñemos en contacto con varias empresas que se dedican ao tema de internet, empresas fortes, e ninguén nos atendeu, non? Entón, pois, chegamos a contactar coa empresa Intermax. Bueno, pois, unha vez contactado con esta empresa, ela sí se ofreceu a solucionar o problema, non? Entón, unha vez que estivemos en contacto con eles, viñeron á zona, visitaron o polígono, visitaron a zona, e comprobaron de que si era factible, pois, que o noso polígono de Monte Salgueiro, no Concello de Aranga, pois, chegase a banda larga, non? Para nós era unha boa noticia e algo novedoso, non? Porque tiñamos unha gran deficiencia da internet aquí no Concello de Aranga. Unha vez que contactamos con eles, pois se puxeron en marcha, fixeron unhas pruebas piloto e nos demostraron de que bueno, pois a tecnoloxía de Intermax pois verdadeiramente funciona, non? E, bueno, pois unha vez que nos demostraron o bon funcionamento, estando a probas unhos meses coas empresas dali do polígono Monte Salgueiro, e os propios empresarios nos corroboraron de que, efectivamente, que funciona ben o sistema Intermax, pois foi xa cando nos puxemos a traballar no tema da financiación, non? Para poder dar ao polígono de Monte Salgueiro a banda larga, non? Bueno, pois a través da Consellería de Industria, a través dunha subvención, pois nos deron un diñeiro para cubrir a zona do polígono de Monte Salgueiro, non? E, bueno, pois hoxe en día estamos traballando, levamos xa, digo, prácticamente 2 anos traballando con este sistema, e, bueno, pois a verdade é que o sistema funciona ben, e os empresarios da zona pois están contentos e teñen servicio de internet, non? O cal, pois, lles facilita moito o traballo día a día. E para nós, pois, é unha satisfacción poder cumplir co deber, non? O sea, nos estamos moi contentos co servicio este de Intermax. Bueno, pois polo anteriormente dito, eu recomendo a tecnoloxía Intermax debido á boa experiencia que tivemos neste concello, e invito a calquera de vostedes a que veñan aquí ao noso Concello de Aranga a comprobar como realmente isto é unha realidade, non? Hoxe en día, gracias a esta tecnoloxía, pois o Concello de Aranga e o polígono de Monte Salgueiro pois temos acceso ás novas tecnoloxías e á banda larga en Galicia. Intermax Technology. Chegamos a ti.